Dende o ano 1950, a Fundación da Organización Mundial da Saúde, ofrecendo a oportunidade de mobilizar a acción en torno a un tema de saúde específico que preocupe e afecte a persoas de todo o mundo. Este ano, o Día Mundial da Saúde dedícase á depresión. Falemos da depresión. A depresión é un trastorno mental frecuente e é a principal causa mundial de discapacidade. Calcúlase que afecta a máis de 300 millóns de persoas no mundo. Non é un signo de debilidade. A depresión provoca angustia mental e afecta a capacidade das persoas para levar a cabo incluso as tarefas cotiás máis sinxelas, o que ten en ocasións efectos nefastos sobre as relacións coa familia e cos amigos e sobre a súa capacidade de traballar. No peor dos casos, a depresión pode provocar o suicidio, que actualmente é a segunda causa de morte entre as persoas de 15 a 29 anos de idade.